Pasou o día de Nadal, pero aínda temos por diante datas de reunións, festas e agasallos. Seguimos en pleno período de consumo. O bulicio nos centros comerciais reflectíano este sábado. Sí, a ver que hai por aí, sí. Pois sí, para ellos, para Reyes, ou así. Hai quen anda facéndolle de paxe aos Reis Magos para que teñan todo a punto o 6 de xaneiro e tamén quen ven buscando modelo ou complementos para lucir na noite vella. Yo me vengo a comprar un vestido para fin de año, porque no tengo. Hai cousas compradas, pero bueno, sempre se mira algunha cousiña para pedir aos Reis Magos, claro. Tampouco faltan os que van cambiar algún regalo de Papá Noel, aínda que a maioría dos consultados asegura que este ano estivo bastante acertado. No he devuelto nada. O sea que te gustou todo. Todo. Son regalos que te hacen y tienes que ir a cambiar la mayoría. La nieta moi contenta hoy dice, otra vez quiero que venga Papá Noel. O gasto medio por persoa durante estas festas en España rolda os 800 euros, segundo datos da OCU. As partidas máis importantes son as dedicadas aos regalos e á alimentación.